Repasando, endometriose en tempos de confinamento. Cando a regra doe tantísimo que non che deixa facer vida normal, algo vai mal. A endometriose, a epidemia oculta. A endometriose é unha doenza que afecta a 1 de cada 10 mulleres en idade fértil entre a primeira regra e a menopausa. Tárdase de media 8 anos en diagnosticala. Coñece a mellor para enfrontarte a ela. Información avalada pola Sociedade Galega de Obstetricia e Xinecoloxía. Eu son María Cana, socia de Querendo Mulleres con Endometriose. Estou pasando o confinamento na miña casa de Santiago. Se tes máis dúbidas, se queres saber máis sobre endometriose, busca información na página web de querendo.eu ou chama ao teléfono 604 084 382. Repasando endometriose en tempos de confinamento. Cando a regra doe tantísimo que non podes facer vida normal, algo vai mal. Que cousa é o endometrio? É a membrana que recobre o interior do útero. Prepárase todos os meses para recibir un óvulo fecundado. Cando o embarazo non se produce, parte dela despréndese na menstruación e volve a prepararse novamente. Información avalada pola Sociedade Galega de Obstetricia e Xinecoloxía. Son María González Rumbo, son socia de Querendo Mulleres con Endometriose. Estou pasando o confinamento na miña casa en Culleredo. Se tes dúbidas sobre endometriose, consulta en querendo.eu ou chama ao 604 08 4382. Repasando endometriose en tempos de confinamento. Cando a regra doe tantísimo que non podes facer vida normal, é que algo vai mal. Que é a endometriose? É unha doenza na que o tecido endometrial medra anormalmente fora do seu lugar habitual. É unha doenza crónica, inflamatoria e por veces invalidante. Esta información está avalada pola Sociedade Galega de Obstetricia e Xinecoloxía. Chámome Miriam, son socia de Querendo Mulleres con Endometriose e estou pasando o confinamento na miña casa en Moaña. Se tes dúbidas sobre endometriose, consulta querendo.eu ou chamando ao 604 804 382. Repasando endometriose en tempos de confinamento. Se a regra doi tantísimo que non che deixa facer vida normal, algo vai mal. Onde pode aparecer? Realmente en calquer lugar do corpo, aínda que os lugares máis habituais son o aparato reproductor feminino, a cavidade pélvica, o intestino ou o aparato urinario. Información avaliada pola Sociedade Galega de Obstetricia e Xinecoloxía. Son Cecilia Castiñeira Sabal, socia de Querendo Mulleres con Endometriose e estou pasando o confinamento na miña casa de Lantaño. Se tes calquera dúbida sobre a endometriose, consulta en querendo.eu ou chama ao 604 08 43 82. Repasando a endometriose en tempos de confinamento. Cando a regra doe tantísimo que non podes facer vida normal, algo vai mal. Cales son os síntomas da endometriose? O síntoma máis habitual da endometriose é a dor incapacitante coa regra, pero tamén, ás veces, dor ao oriñar, defecar ou ter relacións sexuais, e moitas veces tamén se diagnostica pola dificultade para embarazarse. Non sempre aparecen todos os síntomas. Dependendo da zona do corpo que este afectada, pode aparecer un tipo de dor diferente e mesmo hai doentes asintomáticas. Esta é unha información avalada pola Sociedade Galega de Obstetricia e Xinecoloxía. Eu son Iria, son socia de Querendo Mulleres con Endometriose e estou pasando estes días de confinamento na miña casa de Ferrol. Se tedes algunha dúbida sobre a endometriose, podedes consultar a página web de Querendo, que é querendo.eu, ou chamar ao teléfono 604 08 4382. Coidadevos. Repasando endometriose en tempos de confinamento. Cando a regra doi tantísimo que non te deixa facer vida normal, algo vai mal. Que fago se a regra me doe moito? Desconfía cando che digan que a dor de regra é algo normal. Insiste. Se a dor de regra é bastante máis que unha simple molestia e che impide facer unha vida normal, tes que ir á consulta. Te deben ver e
en xinecoloxía. Esta é unha información avalada pola Sociedade Galega de Obstetricia e Xinecoloxía. Eu son Viviana Marful, son socia de Querendo Mulleres con Endometriose e estou pasando o confinamento na miña casa de Lugo. Si queredes ter máis información, podedes consultar na web de querendo.eu ou no teléfono 604 08 43 82. Chao! Repasando a endometriose en tempos de confinamento. Se a regra che doi tantísimo que non che deixa facer vida normal, algo vai mal. Por que é tan importante ir á xinecóloga ou ao xinecólogo? Se tiveses endometriose, debes comezar cos tratamentos canto antes para frenar o avance da doenza, que non se estenda máis no teu corpo e cause maiores danos. Tamén é importante poñerlle remedio á dor. A dor non é normal e, se non se trata, pode converterse en crónica. Esta é unha información avalada pola Sociedade Galega de Obstetricia e Xinecoloxía. Eu son Lucía, socia de Querendo Mulleres con Endometriose. En estes tempos encontrome confinada na miña casa. Se tendes algunha dúbida sobre a endometriose, buscade en querendo.eu ou ben chamade ao 604 084 382. Sempre levantades as mãos pola endometriose.